como vai ese programa de actividade física na casa? Xa notades algún tipo de efecto? Xa notades que o corpo está como máis vivo? Bueno, pois me alegro moito que sexa así e espero que vos sexan de utilidade. Vedes que hoxe vamos a utilizar outro material que podemos ter na casa, que é unha escoba, unha vasoira. Quitamos o cepillo e nos vamos a quedar co pau. E isto vai a ser unha cousa que vamos a utilizar hoxe. Ben, dous comentarios moi rápidos antes de comezar o que é a nosa práctica. Os vídeos seguen, esta sesión sigue unha progresión, ou seja, que van a ir aumentándose en nivel de dificultade e de actividade física, cada vez un poquinho máis exixente. Pero tamén se poden considerar comunitarios, co cal poderíades utilizar cada un deles cantas veces quixerades de forma autónoma. Pois eso, quero repetir o das cadeiras do outro día, pois usamos ese vídeo. E o que pretenden é xerar autonomía e xerar recursos para que poidades logo incorporar esta actividade física saudable na vosa vida cotián de forma autónoma e que teñades, utilizando materiais que temos na casa, reutilizados, de refugallo, que teñamos recursos e sin facer un dispendio de material importante. Vale? Comezamos a práctica. Vamos alá. Nos colocamos. Recordade que estamos sempre coas mismas dinámicas de respirar ao principio, conciencia corporal, notar o corpo, colocar ben a postura, sentir a transmisión de forzas equilibrada. E todo isto para asegurar que teñamos unha motricidade, un uso corporal eficiente, saudable, etc. Este primer exercicio de respiración, donde estamos centrándonos en esta parte torácica. Estábamos desenroscando, recordad, en rotación externa, os hombros e relaxados. Soltamos, eso é. Outro. Respiramos con atención a esa noción de apertura. Máis, vamos oxixando o corpo e a respiración nos axuda a centrarnos. Hai unha práctica que é o mindfulness que utiliza a respiración como ancla, como punto de referencia para centrarnos no presente. Si utilizades a secuencia guiada que tedes tamén por aí colgada nesta páxina, fai referencia exactamente ao mesmo. Última xa de coller aire, cova dos imáns atrás, máxima apertura de pectoral, tórax, suelto e relaxamos. Eso é, mobilizamos as articulacións de baixo a arriba. Empezamos cos nocelos, facendo círculos de un pé, do outro pé, movimentos laterais, de canto a canto, interno, externo, estilo esquiador, xeonllos tamén van solidarios, xuntos, círculos suaves, xa vamos subindo de articulación, vamos cambiando, vamos subindo un pouco máis arriba, facendo balanceos, facendo círculos, movimentos soltos e relaxados. Flexión de xeonllo, vamos cambiando peso de lado a lado, movimentos de brazos arriba e abaixo, simultáneos ou alternos, cruces diante, imos xa procurando un ritmo cómodo respiratorio. Recordade de a inspiración se produce nos movimentos de apertura, vale? De extensión, e o que é a expiración é cando facemos xa os movimentos de recollimento. De novo, movimentos de ombreiros hacia atrás,
hacia adiante, un pouquiño as cervicais, pescozo, baixo, subo, laterais, eso é, de lado a lado, semicírculo, baixo de novo o bico, orella a hombro, circulo por diante, cambio de lado. Ben, vamos a quentar un poquinho máis intenso, por eso esta primeira parte fixena moi rápida. Vou vos ensinar unha aplicación en aras de dar recursos. Vou vos ensinar esta aplicación, hai moitas outras, que é simplemente un cronómetro, pero é un cronómetro que nos vai a axudar a traballar por intervalos. Vedes que está programado para 30 segundos. Pois ese vai ser o tempo de traballo. E se lle dou a iniciar... Entrenamiento. Eso é. Cronómetro detenido. Moi ben. Vemos, escoitamos cales son as mensaxes que nos vai a transmitir. Pois vamos a facer 3 series de 4 exercicios de desplazamento, simplemente diferentes movimentos de desplazamento. Os simulo un momentiño e despois xa facemos todos continuos. E isto sirve un pouco para acabar de quentar, o sea, é parte do quecemento e vamos a elevar a nosa temperatura corporal. Entonces, simplemente vamos a facer unha especie de jumping jack que pode ser saltado, abrir e brazos arriba e voltar, e isto é, ou pode ser camiñado, e é máis sinxelo, ou case facemos con menos percorrido de brazos en cruz, e este movimento lateral, e cada vez que abro, ao xuntar palmas arriba, abro, xunto, ou este, ou saltado. É o mesmo exercicio con 2 niveis, ¿sí? O seguinte, mans irían aquí detrás, cóbado ao xeonllo, isto, vale? Outro que faríamos tamén sería desplazamento lateral en semisentadiña, unha especie de cangrexo que chamamos 1, 2, 1, 2, baixo, desplazo baixo, baixo, desplazo baixo. Isto. E o último, faríamos unha zancada atrás, xeonllo, subo, atrás, subo. Eso é, 4 desplazamentos variados, son 30 segundos cada exercicio e vamos cambiando seguido. Comezo co cronómetro. Entrenamiento. Comezamos este 1, ou coa variante máis sinxela, e son 30 segundos, sin parar. Sigo. Respiro, cómodo, pode ser camiñado ou saltado, recordade, sigo, vamos. 3, 2, 1. Nos indica o cambio, e agora, 2, 1. arriba, pois ben, Faltan 11 series. seguimos. Segundo exercicio, este, steam engine, o sea, máquina de vapor, ou simplemente xeonllo acóbado. Subo. 3, 2, 1. Descansar. Nos indica os segundos para o cambio, desplazamento lateral, que era baixar, 1, Faltan 10 2, series. subo, 1, 2 arriba, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Baixo, me desplazo coa cadeira baixa, en semisentadiña, e subo xuntando pernas. 3, 2, 1. Nos dá tempo ao Descansar. cambio, e era zancada atrás, paso atrás. 2, 1. Xeonllo, Faltan 9 xeonllo series. atrás. Entrenamiento. Ben, eso é. Tronco erguido, as más poden ir aquí aos costados da pelve para estabilizar e asegurar que o tronco está erguido. Xeonllo atrás, xeonllo atrás. Sigo, sigo. 3, 2, 1. Levamos unha Descansar. serie, comezamos a segunda serie. 2. Jumping jack, saltado, Faltan
ou camiñado. Escollemos o nivel de dificultade. Si me canso do salto, cambio 3, 2, ao camiñado. descansar. Seguimos. Tres, Más detrás das orellas sin tirar. Te faltan 7 series. Codo, cóbado ao xeonllo. Buscamos ritmo respiratorio cómodo. Tres, 2, 1. Descansar. Pasamos a semisentadilla. 2, 1. Flexión. Te faltan 6 Subo, series. lado. E dous arriba. E dous arriba. E dous arriba. Ven esa espalda recta. Sempre un puño de tensión no abdomen, no noso core. 1, 2, 1, 2. Lado a lado, subo. Lado. 3, 2, 1. O Descansar. último desta serie sería zancada atrás, xeonllo hacia atrás. Tronco erguido. Te faltan 5 Subo. series. 2, 3, 4, 5, 6. Sigo. Non conto en repeticións, simplemente manteño ese ritmo o que vexa que é sostible por min durante esas 3 series de 30 segundos durante todo ese traballo. 3, 2, 1. Descansar. Cambiamos. 3, Última. 2, 1. Veña. Te faltan 4 series. 3, 4. Última serie, veña, últimos 4 exercicios. Jumping jack. Si me canso de saltar, camiño. Abro, mans arriba. Ou saltado, o que vos 3, 2, apeteza. 1. Descansar. Cambiamos, más detrás. 2, Xeonllo te faltan cómodo. 3 series. Tres, 2, 1. Eso. Descansar. Imos con 3. paso lateral, Dos. crexo baixo. 1, Te faltan Dos. 2 series. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Tres, 2, 1. Descansar. Y nos queda último, zancada hacia atrás. Dos. Tronco erguido. Te faltan Xeonllo. un serie. Xeonllo. Entrenamiento. Tronco erguido, baixando o peso, o xeonllo en dirección do talón na perna adiantada. Cambio de dereita a esquerda. Continuo, paso atrás. Tres, 2, 1. No, Descansar. 3, 2, 1. Tiempo completado. tempo completado. Ou seja, 3 series de 4 exercicios, 30 segundos de traballo. Si botamos as contas, pois son 2 minutos por serie, por 3, pois son 6 minutos. Ese foi o tempo que traballamos agora.
e sirve para aumentar un pouco pues eso, a nosa resistencia, en este caso aeróbica. Nos sirve tamén a aplicación para xa empezar a introducila, porque a utilizaremos cando fagamos todo o traballo fraccionado, en vez de ser traballo continuo para aumentar diferentes parámetros de vías enerxéticas e resistencia, pois utilizaremoslo, pero con diferentes formatos, tempos máis largos de traballo, máis curtos, máis descanso, menos, e tamén traballaremos eso, diferentes aspectos das vías metabólicas que nos proporcionan enerxía para facer o traballo. Iremos falando en seguintes sesións. Bueno, vamos alá, cambiamos. Temos o pau da vasoira que antes lle quitamos o cepillo e vamos a traballar un poquinho con ela. Comezamos simplemente, xa que acabamos de realizar o aquecemento, con algún exercicio máis de respiración, postura e flexibilidade xeral. Arriba, arriba, arriba. Son 4 veces de... Respiracións suaves. Vedes que arrastro o pau, en este caso vamos a chamar pica, cerca do corpo, estendendo, abrindo arriba, arriba, arriba. Eso é. Vichedes que coloquei as mans simétricas, a anchura dos ombros un poquinho máis e as palmas hacia baixo. Cambiamos, colocámoslo diante, flexión, lixeira de xeonllos, baixo peito entre os brazos. Respiro tamén 4 veces, deixando de estender o peito. E 4 despacio. Eso, moi ben. Seguimos utilizando a modo de bastón, a modo de apoio, simplemente estiramos un poquinho o cuádriceps. Cambiamos. Tamén para o dorsal, agarro a pica, o pau, estiro, estiro, estiro o brazo ata chegar a apoialo cerca de min do corpo, agarro donde me coincida cómodo, agarro e empuxo hacia arriba. E ao tirar hacia arriba, provoco, se teño ben firme o agarre do brazo superior, da man superior, consigo un estiramento de toda a musculatura alrededor do ombreiro, en este caso, sobre todo dorsal. Eso é, o mesmo, do lado contrario. Estendo, agarro, estiro. Despacio, descendo e cambiamos. Traballamos ahora 3 ou 4 exercicios dedicados a mellorar a amplitud e a mobilidade do ombreiro, ¿sí? Ben, adianto perna dereita, agarro coa dereita e clavo ou apoio o extremo da pica no canto externo do pé. E fixadevos que cóbado completamente extendido, apertura pectoral, o sea, non xiro o tronco, sino que o ombro. Adiante, ombreiro atrás, 3, 4, amplio, 5, aí, 6, 7, 8, 9, 10, cambiamos de perna, perna esquerda, man esquerda tamén, perna e man do mismo lado, o mesmo, abro, 2, atrás, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Manteño perna esquerda adiante, agarro coa dereita, co cal o apoio é no canto interno dese pé e fago, simulo un muiño, a acción do muiñeiro, de remexer. Adiante, estendo e cando vou atrás, cómodo, atrás. Veña, movimento de ombro. Amplio, coa máxima amplitud que poidamos. Estamos traballando a capacidade de mobilidade desta articulación. Eso é. Levamos 7, 8, 9,
e 10 cambiamos de perna, no canto interno, movimentos de dentro hacia fora 1, cóbado hacia atrás 2, 3, 4, eu lle chamo muiño porque me parece unha acción como de muiño antigo, de remexer aí na moa, pero efectivamente podía ser eso, a acción de remexer un bote. 8, cóbado atrás 9, máxima amplitude, 10 e cambio. Collemos máis ou menos a anchura dos sombreiros, palmas hacia baixo, e vamos a simular a acción de remar nunha piragua. Cóbado extendido, punta da pica hacia diante e a outra máxima flexión atrás, e vai a contraria, e vai a contraria, e a contraria, e vamos mobilizando en esta acción circular, os ombros relaxados, traballamos ben por diante, se me poño de lado vedes que a extensión é adiante completa, conto hasta 20, 6, 7, 8, 9, 10, sempre rodillas activas, significa que están lixeiramente flexionadas e temos sempre certa tensión no abdome e zona lumbar para ter protexida a nosa transmisión de forzas, a nosa faixa natural. 19, 20, collemos a máxima amplitude, vamos a ir arriba, por detrás, arriba, diante, dúas veces, vamos pola segunda, dúas veces cada unha das aproximacións, porque vamos ir aproximando agora as mans. Como estamos traballando a mobilidade de ombro, nas seguintes dúas intento pechar un pouquichiño, uns poucos centímetros. Subo, detrás, arriba, adiante. Que como conseguín, pechamos un pouquiño máis. Subo, detrás, arriba e diante. Si vexo que chego ao límite, non avanzo máis, me quedo aí e fago 6 repeticións continuas con esa amplitude. Detrás, arriba e volvo. Arriba, detrás, regreso, adiante. Subo, detrás, arriba, adiante, última xa, veña, arriba, detrás, volto e descanso os ombreiros. Moi ben, voltamos a repetir este estiramento dorsal, rodillas semiflexionadas, baixando o peito entre os brazos, ao final poido estender xeonllos, aguanto, si quero insistir máis en un lado, balanceo a un lado, cambio do peso, vedes estou sobre un pé e brazo contrario, estendidos ao lado contrario, o mesmo, flexiono e traslado o peso ao lado contrario. Traballamos ahora un poquinho específico, aproveitando a función de bastón que fai a pica, traballamos un pouco específico a zona da cadeira. Isto xa fixemos similar outro día a casilla, pero para que vexades que podemos utilizar outro material para facer exactamente o mesmo. Vale, entón, abro e volvo a vertical. E 1, 2, 3, xeonllo extendido, 4, talón a punta abaixo, puntas dos dedos dos pés en dirección, tirando en dirección ao xeonllo, 8, 9, 10, apoio e cambio, 1, 2, 3, levo ao mesmo tempo subir que baixar, 5, 6, 7, 8, 9, 10, voltamos á primeira, cruzo, paro, adutor, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, cambiamos, cruzo coa contraria, 1, paro no vertical, 2, 3, 4, 5, sempre postura correcta, tronco erguido, 9, 10,
sigo un apoio, man na cintura, poñemos a un lado a pica, ao lado para ter os apoios ben repartidos, pica na man dereita, apoio de perna esquerda, xa temos, e o traballo se produce na perna que temos no medio, entre ambos dous apoios. Estendo, 2, estendo, 3, estendo, o tronco sigue erguido, apenas modifica, glúteo e isquiotibial ben tenso, aguanto 2 segundiños atrás para traballar toda esa cadena muscular que chegue á zona lumbar, 2 máis, última, e cambio, man e pé contrario para facer un bo apoio, traballamos coa perna do medio, tronco ben erguido, estendo e aguanto a 2, aguanto atrás, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Moi ben, pasamos a unha terceira parte de traballo coa pica. Xa fixemos mobilidade de ombreiro, mobilidade de cadeira e traballamos só un pouquiño a forza resistencia, o traballo de tonificación. Entón, vamos a ir simulando certos exercicios, tamén de paso repasamos un pouco a musculatura que está implicada en este traballo. É importante que fagamos os movimentos controlados, por exemplo, bíceps, xeonllos semiflexionados, tronco ben erguido e estendo 1, 2, 3, cóbados pegados ao costado, 4, apreta un poquinho as más, como se quixeras magar a pica, eso é, 2 máis, 10, cambio, cara abaixo as palmas, flexión de xeonllo, me poño de lado, espalda ben retiña, non aí, flexión de xeonllo, e traigo cerca de min cóbados altos, ata a altura máis ou menos da pica, ata a altura do peito, e 1, 2, 3, simétrico, 4, cóbados altos, sempre os cóbados máis altos que o agarre das más. Veña, 4 máis, 1, 2, 3 e 4. Ao chegar aquí, invirto a posición das mans, cara arriba, lixeiro movimento, é un movimento dinámico en cadea, de pernas e estendo, e chego ao peito, e 2, dinámico, un rebotiño de pernas con unha extensión. Arriba, flexión de xeonllo, estendo pernas e brazos ao tempo, e cóbados, estendo xeonllo, cóbado, arriba, 2 máis, subo, 1 máis, e arriba. Con esta apertura, ou incluso un pouco menos, vou me agachar agora para que vexades, pero traballaría de pé, traballo de tríceps atrás e estender, vedes que os cóbados non se separan, quero dicir que permanecen na vertical, non se moven, eso é, serie de pé, con lixeira flexión de xeonllo, aí arriba. Veña, 4 máis, 1, 2, 3, e 4, pasamos a pica sobre os ombreiros por detrás do pescozo, abro os apoios das más para estar máis ou menos cómodo, incluso podería colocalas relaxadas aquí, e vamos a traballar, en este caso, o tronco con inclinacións laterais. 1, paro, 2, paro, 3, 4, sigo, 2 máis, 1 máis, última, mantendo sempre xeonllos semiflexionados para estar cómodo, fago agora rotacións. Se esta posición é incómoda, unha variante sería poñer a pica por diante, e isto xa non esforza tanto a amplitude de ombros. Detrás, se teño os ombros relativamente amplos, esa amplitude é boa,
estou cómodo, pero se non teria que poñela por diante. Facemos rotacións. Pica adiante, outro extremo diante. Vedes que a liña de cadeiras non se move con respecto ao chan. Os pés e as cadeiras están ao mesmo nivel sempre. O que estamos a mover é a liña de ombros con respecto á liña de cadeiras, ou seja, que estamos poñendo, están ahora mismo alineadas e ahora mismo están perpendiculares. Xiro e xiro. Apenas movo a pelvis, pode ser. Unha máis a cada lado. Vale, seguimos. Típico desde aquí. Recordade que podedes facer a variante por diante. Típico exercicio de pernas que sería sentadiña. Sentadiña e estendo. Arriba. Para a sentadiña correcta, recordade que os pés colocados á anchura de cadeiras ou un poquinho máis, lixeiramente abertos en V, esos apoios, e os xeonllos van hacia a punta dos pés, e o peso levámoslo hacia os talóns, baixamos o peso atrás, notando que cargamos o peso hacia o talón, non hacia o xeonllo, non hacia a punta dos pés. Media, estendo. Media, estendo. Media sentadiña, estendo. Dúas máis. Última xa. E arriba. Outro máis para o tronco. Bos días, chaman este. Os pés a anchura de cadeiras de novo. A espalda bloqueada en extensión. Lixeirísima flexión de xeonllos para non cargalos moito e unha reverencia hacia adiante. Contrair e estender. Arriba. Flexión. Arriba. A nosa mirada 1 metro por diante nosa, como un paso largo. Un paso longo e miramos aí adiante. Estendo. Flexión. Estendo. Flexión. Estendo. Importante sempre conservar aí tensión no tronco, ten que estar a espalda tensa, activa, mantendo cohesionadas as diferentes vértebras para que non haxa ningún risco a ese nivel de musculatura das costas. Veña, dúas máis. Flexión. Arriba. Última. E subo. Xa descruzo a pica. Outro traballo que podemos facer de membro inferior, me poño máis atrás para que vexades os pés, porque vamos a subir. Isto xa o fixemos similar coas cadeiras, pero vamos a facer agora, neste caso, coa pica, facendo a modo de bastón. Subo, 2, 3, talón arriba, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Facemos 3 variantes. Esta foi a primeira. Na segunda, flexión de xeonllo e subo os talóns mantendo esa flexión continua. 4, 5, elevo a pelve mantendo esa flexión de xeonllo. Sigo 2 máis e 10. Colócome en un só apoio monopodal, a outra perna por detrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cambio coa outra. 1, 2, 3, 4, non me chega o bastón. 6, 7, 8, 9, 10. Listo, isto. Bueno, unha pequena mostra de exercicios con pica. Bueno, pica que en este caso era pois, o pau da vasoira. Non podemos rematar a sesión sin traballar un poquinho, como sempre, prestar atención ao core. É a nosa rutina de todos os días. Facémolo con plancha
Hoxe facemos simplemente a plancha isométrica prona, boca abaixo, lateral, do outro lado, cara arriba e repetímoslo dúas series de uns 20 segundos que contarei, vale? Logo unha pouca flexibilidade e xa rematamos por hoxe. Imos á plancha, recordade que se pode facer sobre os xeonllos e se teño máis forza sobre os pés con ou sin movimento. Hai unha gradación de dificultade que xa fomos explicando día tras día. Entón, apoio antebrazos, poidome quedar sobre os xeonllos ou apoio os dedos e subo arriba, contamos 20 e 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, cambio de lado, apoio o xeonllo, estendo ou arriba ou con movimento. 4, 5, 6, 7, 8, 9, solo hasta 15 chegamos, 10, 11, 12, 13, vedes que dependendo de como coloque o brazo, tamén propicio maior estiramento ou menor estiramento. E cambio de lado, eso van 15, vamos a la 1, con movimento ou sin movimento. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Plancha supina, plancha boca arriba, facemos a ponte. Apoio ben as plantas dos pés, brazos arriba hacia o teito, subo e aguanto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e as seguintes 10 por aplicar unha variante facemos con movimento, baixar e 1 e 2 e 3 4 5 6 7 8 9 e 10. Levamos unha primeira serie, vamos pola segunda de core. Boca abaixo de novo, arriba e 1, 2, 3, 4. Se quixéramos facer con maior movimento, facemos a plancha pivot, pivotando un poquinho, subir cadeiras, baixar, ou incluso subir alternativamente un pé e outro. E 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 e 20, todas as posibilidades que hai. Sobre o lateral, contamos 15, pero vamos a facer as tres variantes. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Patada hacia adiante. 1, 2, 3, 4, 5. Para que teñades tres variantes, por exemplo. Cambiamos de lado. Arriba en estático. 1, 2, 3, 4, 5. Con movimento. 1, 2, 3, 4, 5. Y con patada. 1, 2, 3, 4, 5. Último. Plancha supina. Facemos tamén tres variantes, por ir dando todas as posibilidades. Subimos con unha perna extendida. 1, 2, 3, 4, 5. Cambio de perna. 1, 2, 3, 4, 5. Con subidas e baixadas. 1, 2, 3, 4, 5. Último xa, estendendo e recollendo. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Estendo, estendo, encollo, encollo. Última. 3, 4 e baixamos. Sacudimos un poquinho as pernas. No aire, sueltas e relaxadas. Sacudimos os pés arriba, suelto. Eso é, flexiono. Relaxo un poquinho a zona lumbar, tirando hacia min.
De novo, uso a respiración como método de distensión, de relaxación muscular. Me axuda a estirar. Os talóns, arriba, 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 arriba. As miñas mans axudan a extensión. As puntas dos pés tiran hacia os xeonllos. Intento ter toda a espalda, as costas ben apoiadas. Dende aquí, insistimos coa dereita por diante, sin mover a esquerda atrás, Adiante, talón con puntas. Cambiamos, insistimos con perna contraria. Flexión. Fixadevos, apoio a esquerda, cruzo a dereita por denriba. A man dereita entra polo oco que quedou aquí no medio. Introdúcese, subo o xeonllo da perna esquerda ata que alcance e a outra man ven simplemente por fora. Tiro hacia min. Relaxo ombreiros e tiro, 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 aguanto. Soltamos a modiño, descruzo e cambio. Apoio a perna esquerda sobre a dereita. A man esquerda entrou polo medio. Subo o xeonllo dereito ata que alcance. A man dereita ven por fora, tamén aí se incorpora a ese xeonllo e tiro, tiro, tiro. Soltamos, descruzo, brazos en cruz, deixo caer con movimentos fluidos, con un ritmo suave e pausado, os xeonllos solidarios, xuntos, de lado a lado, os pés van apoiados e simplemente deixo caer de lado a lado, cada vez un pouquiño máis amplio, forzando máis o estiramento. Ombreiro e cóbado contrario non se erguen. Importante que queden fixados. Despacio, cambio a posición, me coloco en cuadrupedia, facemos o can e o gato. Estiro un poquinho adiante, vou atrás. Separamos un poquinho as mans, estiro adiante, que podíamos facer en dous niveis. Se isto era dificultoso, apoiábamos os cóbados, mantendo o peito proyectado adiante, o pescozo extendido, mirando ligeiramente arriba. Recollemos despaciño. Colocamos un pé, a planta ben apoiada, estamos sentados sobre un talón, unha perna flexionada, e simplemente botámonos de arriba, encima. O noso peso se proyecta encima da perna, sobre o pé que está completamente pegado, sin levantar talón, completamente pegado. Canto máis pequeno sexa este ángulo formado entre o pé e a tibia, millor. Máis estiramento profundo da musculatura da pantorrilla, da perna. Cambiamos. Apoio completamente a planta. Traslado o peso en riba, solto, relaxo, descenso, despacio arriba. Dous máis de ombreiros, que tamén os traballamos un poquinho. O primeiro para antebrazos, este era de tirar, recordad, os dedos hacia atrás, boneca ben
flexionadas, tendo ese codo. Aguanto. Boneca en flexión dorsal ou máis ben en extensión palmar, que é o que estamos a facer agora, unha extensión de boneca e cóbado. Cambiamos, contraria. Soltamos, collemos un cóbado, a palma se desliza polo dorso abaixo, pola columna abaixo, tiro, esta man tira aí, axudando a baixar a palma da man que se estira polas costas abaixo, cambio, tiro e cruzo, soltamos a modiño, último xa, cruzo dedos, traslado hacia adiante, vedes, eso, como vou despegando os sombreiros do tórax, como se proyectan, sigo cruzando pero arriba, collo aire e vou moi arriba, cando bote o aire descende o tórax pero non os ombros, non os sombreiros, moi ben, cambia a un lado, estiramos todo o costado, volto medio cambio, regreso e listo por hoxe. Moi ben, bo traballo. O próximo día continuamos con moito máis. Grazas.